Bueno, moitas gracias pola presentación. Eu son Marta Rodríguez Barreiro e veño a presentar o traballo Cálculo de mapas de risco e ocorrencia de incendios que elaborei ca axuda dos meus compañeiros Manuel Novo, Manuel Bamonde e María José. Entón, a ver, aquí vemos un pequeno esquema do que vai ser a miña presentación no día de hoxe. Vou empezar con unha breve introdución. Despois vamos a ver en que consiste isto do índice de risco de ocorrencia de incendios. A continuación veremos a metodoloxía de como desenrolamos este algoritmo en R, que, bueno, para o que estamos hoxe aquí. E, por último, veremos unha pequena aplicación a datos reais e as conclusións que podemos extraer. Entón, vamos a empezar vendo por que deste algoritmo. IDMATI traballa no marco do proxecto da Civil Ops Initiative coa compañía aeronáutica Babcock, que presta os seus servizos, entre outros, á Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia. Entón, no marco desta colaboración, IDMATI o que fai é desenrolar algoritmos orientados a mellorar a xestión das aeronaves de extinción de Babcock. Entón, entre outras cousas, Babcock quería ter un índice para que saltase de alguna forma os días no que hai moito risco de que se produza un incendio. Isto non é tan raro en Galicia, estamos moi acostumbrados a ver mapas como este que amoso aquí. Este en concreto publicouse o 8 de outubro do ano 2018 no Faro de Vigo. Este é o mapa do IRDI, que é o Índice de Risco Diario de Incendio Forestal. Este mapa en concreto está nunha escala de 5 cores, donde o azul indica un risco menor e o vermello indica un maior risco. Sobre todo nos meses de verán, como digo, estes mapas suelen se amosar en moitos telexornais e tamén en moitos diarios. Ademais destes mapas, moitas veces tamén oímos falar nalgúns días moi concretos das condicións 30-30-30, que eses días no que a temperatura alcanza máis dos 30 grados, as rachas de vento alcanzan os 30 km por hora ou máis, e tamén hai unha humidade relativa ambiente menor ao 30%. Estes días son días nos que o risco de que se produza un incendio moi elevado e, polo tanto, normalmente fais un chamamento a toda a poboación para que se teña especial cuidado, bueno, cas barbacoas, as colillas, estas cousas que sempre nos din. Bueno, entón, vemos que isto do índice de risco de incendio realmente non é tan raro, estamos bastante familiarizados con el, pero vamos a ver exactamente que é o que quería Babcock e cal é a solución que nos... Entón, o obxectivo de Babcock, ou o obxectivo que nos propuña Babcock, era desenvolver un algoritmo que proporcione mapas diarios que reflexen o risco de que se produza un incendio nun área determinada. Entón, o que fixemos foi creamos un índice que está baseado nun que xa existe, que desenrolou o ICONA, que era o Instituto para a Conservación da Natureza, que xa está extinto. É un índice que reflexa o risco de que se produza un incendio. Este índice de ICONA en realidad consta de dúas partes. Teñen a primeira parte, que é o índice que marca o risco de que se produza un incendio, e unha segunda parte que consistía en medir a gravidade do mesmo, en función do seu tamaño. Nós, como só queríamos ver o perigo de que se produxese un incendio, que era o que lle interesaba a Babcock, quedámonos só con esta primeira parte do índice. Ademais, engadimos unha modificación que está baseada na recurrencia de incendios. Como sabedes, en Galiza moitas veces os incendios se repiten nas mesmas zonas ano tras ano, incluso no mesmo ano varias veces. Polo tanto, queríamos introducir este factor de risco tamén no índice, para que esta situación quedase reflexada. Entón, o que fixemos foi facer unha suma ponderada entre o índice que xa estaba desenrolado polo ICONA e o índice baseado na incidencia de incendios que creamos nós, e representamos este índice nun mapa, o estilo que vimos na diapositiva anterior, e o despertamos nun formato TIFF. Entón, antes de contarvos como fixemos isto en R, quería explicar un pouco, para que sexa máis fácil de seguir o algoritmo, quería explicar un pouco en que se basa, en que consiste este índice de risco desenvolto polo ICONA. Este índice de risco non é máis que medir realmente a humidade do combustible. O ICONA tabulou unhas humidades do combustible, dándolle uns valores en función da humidade relativa e a temperatura ambiente. Ademais, a esta humidade do combustible hai que aplicarlle unha corrección que se obtén dunha outra táboa
en este caso, a partir da data, a hora para que se execute o algoritmo, para que se calcule o mapa, a orientación, a pendente e o sombreado do terreo. Entón, o índice final do ICONA sería sumar a umidade do combustible e a corrección que temos que aplicar. Para que se vexa máis claro, puxen un exemplo das tábuas para que podedes ver como son. Este é a tábua que recolle a umidade básica dos combustibles. Aquí na parte izquierda temos as temperaturas e na parte superior temos a umidade relativa. Por exemplo, un día que estemos entre 32 e 42 grados cunha umidade relativa de entre o 30 e o 34%, teríamos que mirar esta fila e esta columna e teríamos que a umidade básica do combustible sería 4. Vemos que estes valores van de 1 a 13. Ademais, teríamos que sobre isto aplicar unha corrección que é o que atoparíamos nesta outra tábua. Estas tábuas, como dixen, dependen da data, porque temos tábuas en función do mes para o que estemos calculando o mapa. Esta, por exemplo, correspondería aos meses de maio, xuño e xullo. Tamén dependería da hora. Vemos aquí as horas nestas columnas. Isto sería as 8 da mañá, as 10, as 12, as 2, as 4 e as 6. Ademais, temos en conta o sombrado do terreno. Isto é para cando menos do 50% do combustible está en sombra e isto cando máis do 50% está en sombra. Temos en conta a orientación, como podemos ver aquí, e tamén a pendente. Entón, teríamos que buscar o valor da tábua que se correspondese á execución que estamos facendo. Con este valor e o anterior, o sumaríamos e teríamos o índice final do ICONA. Vou vos ensinar agora en que consiste o índice que chamamos baseado na incidencia de incendios. Para este índice simplemente collemos unha grella de 10 km de resolución e a cada cela lle asignamos un valor en función do número de incendios acontecidos nos últimos 5 anos. Ademais, creamos outra grella análoga, pero nesta ocasión, en vez de ter en conta só o número de incendios acontecidos, temos en conta tamén a súa gravidade. A súa gravidade considerando en función da superficie queimada. Pode ser superficie arbórea, superficie forestal, superficie non forestal. Por último, sumamos estes dous valores e damoslle un novo valor a cada cela da grella, que este será o noso índice baseado na incidencia de incendios. Entón, o índice que propoñemos finalmente sería unha suma ponderada entre o índice creado polo ICONA e o índice baseado na recurrencia de incendios. Os pesos desta suma ponderada son un parámetro modificable no algoritmo porque non son os mesmos para cada zona. Por exemplo, en Galiza vimos que o que mellor funciona é darlle un peso dun 0,75 a ICONA e un 0,25 a recurrencia de incendios. Pero en Andalucía, onde a recurrencia de incendios ten unha incidencia menor, funciona mellor darlle un 0,85 a ICONA e un 0,15 a recurrencia de incendios. Pero ainda hai territorios, por exemplo, como Aragón, onde os incendios non siguen patrón e non suelen arder normalmente as mesmas zonas, e o que mellor funciona é darlle un peso 1 a ICONA e un 0 a recurrencia de incendios. Aquí o índice de ICONA funciona mellor sen facerlle ninguna modificación. Como no caso da ICONA, segue a mesma tábua de valores que na ICONA e os valores máis baixos do índice proposto implican un maior risco de incendios. Bueno, vamos a ver agora como todo o que vos acabo de contar, como fixemos en R. Isto que vos vou presentar é unha versión reducida ou simplificada do algoritmo por motivos de tempo, tamén porque o que quería era centrarme un pouco na librería raster, que era un pouco o que quería presentar aquí, a librería raster e as funcións que utilizamos. Entón, o primeiro que temos que facer é calcular o índice do ICONA e o primeiro que temos que facer é obter a umidade do combustible, que sería extraer o valor da primeira tábua que vos amosei antes. Para eso, o primeiro que facemos é descargar os datos meteorolóxicos da Axencia Estatal de Meteoroloxía, da EMET, e para eso facemos uso do seu servizo Open Data. Unha vez que temos os datos meteorolóxicos descargados, o que imos facer é interpolar a temperatura e a humidade relativa nunhas grellas cunha resolución de 1 km. Isto ímolo facer cunhas funcións do paquete raster. En primeiro lugar, o que imos facer é ler o modelo digital do terreno, que é un input do algoritmo que nos ten que introducir o usuario. Normalmente, nos casos que nos traballamos, o modelo digital do terreno ten unha resolución de 25 metros ou 250.
interpolar nunha grella con esta resolución levaba un tempo computacional moi alto, polo tanto o que facemos é utilizar a función aggregate do paquete raster que permite a partir dun raster crear outro cunha resolución maior, ou menor, perdón. Entón, nada, vamos a ler o modelo digital do terreno, crear un obxecto raster ca resolución que sexa que introduce o usuario e vamos a facer un aggregate para construir a partir deste raster unha malla cunha resolución de 1 kilómetro. Nesta malla imos a interpolar a temperatura e nunha malla igual imos a interpolar a humidade. Desta forma teremos dous rasters, un ca temperatura e outro ca humidade relativa. Tendo isto, xa poderíamos ir á táboa que vimos anteriormente para obter o valor que corresponda. Isto ímolo facer, a táboa témola tabulada, modelada nunha función. Para aplicar esta función aos dous rasters, o que podemos utilizar a función overlay, tamén do paquete raster, que permite, a partir de dous ou máis rasters, obter un raster novo aplicando a función que lle digamos. Neste caso sería un raster cos valores da táboa. Agora necesitaríamos ir á segunda táboa que vimos para obter a corrección da humidade do combustible. Outra vez lemos o modelo digital do terreo introducido polo usuario e ca función terrain tamén do paquete raster imos obter a pendente e a orientación do terreo. Imos a ler tamén un ficheiro que nos ten que introducir o usuario co sombreado do terreo, tamén ca función raster do paquete raster, e, unha vez máis, ca función overlay, aplicaremos unha función na que temos modelada a táboa coa corrección que hai que aplicar á humidade do combustible, introduciremos o raster ca orientación, outro raster ca pendente e o raster co sombreado do terreo. Aquí teño un exemplo de como quedaría isto. Isto é unha execución que se fixo onte ás 3 da tarde. Na imaxe da izquierda vemos a humidade do combustible, que sería o resultado da primeira táboa, e na imaxe da dereita vemos a corrección a aplicar. Vale, se vos fixades, a resolución destas imaxes non é a mesma, porque a imaxe da izquierda, esta, fíxase sobre unha grella de 1 kilómetro, mentras que a imaxe da dereita construíuse sobre o modelo digital do terreno, que neste caso tiña unha resolución de 25 metros. Agora teríamos que sumar estes dous rasters, pero para poder facer eso, primeiro temos que cambiar a resolución deste raster e facer que sexa a mesma que a do raster da dereita. Para isto utilizamos a función resample tamén do paquete raster que nos permite adaptar a resolución do raster a de outro. Vamos a ver agora un pouco as funcións que fun explicando. Utilizamos a función aggregate do paquete raster que nos permite a partir dun raster crear outro cunha resolución menor. Tamén temos a función raster que permite crear un obxecto raster a partir dun ficheiro, unha matriz, un obxecto extend. Temos a función overlay, que nos permite crear un obxecto raster a partir de dous ou máis raster aplicando unha función que especifiquemos. Temos a función terrain, que é a que nos permite calcular a pendente e a orientación do terreno, ademais de outras características, a partir dun raster coas elevacións do terreno. Por último, temos a función crop, que non mencionei, que nos devolve un subconxunto dun raster definido por unhas coordenadas introducidas. Tamén temos a opción de que, por exemplo, se queremos calcular o mapa para a zona de Galicia, o usuario nos introduzca un modelo digital do terreno para toda España e nos meta unhas coordenadas. Entón, o algoritmo recortará o modelo digital do terreo polas coordenadas introducidas polo usuario utilizando a función crop para quedarnos solo ca rexión que nos interesa. Como dixen, teríamos os dous de raster que vimos anteriormente e temos que adaptar a resolución utilizando a función resample do paquete raster e despois sumámolos utilizando a función overlay e así obteríamos un raster que tería o índice desenvolvido polo icona. Entón, agora, o seguinte paso do algoritmo sería calcular o índice baseado na recurrencia de incendios. Para isto, o primeiro que temos que facer é obter os incendios acontecidos na zona nos últimos 5 anos e a información sobre a superficie que se queimou. A continuación, vamos a crear unha grella ca función raster a partir dunhas coordenadas. Este caso vai ser un raster con unha resolución de 10 kilómetros e a cada cela simplemente lle asignaremos un valor en función do número de incendios acontecidos. Análogamente, crearemos outro raster tamén con unha resolución de 10 kilómetros. En este caso, a asignación será en función do número de incendios acontecidos por tipo de superficie. Como dixen antes, é superficie arbórea, superficie forestal ou superficie non forestal. Por último,
vamos a facer cun resample un cambio de resolución nas grellas creadas para adaptalas á resolución na que temos o raster cos valores do icono e ímola sumar. Desta forma teremos o índice baseado na incidencia de incendios. Por último, faltaríanos sumar o índice baseado na incidencia de incendios co índice desenrolado polo icona. Isto ímolo facer sumando ambos raster. Os rasters pódense sumar, pódense multiplicar por un número. Isto sería unha suma ponderada, por lo tanto, irían multiplicados polo peso que lle asignemos. E, por último, crearíamos un ficheiro TIFF utilizando a función writeRaster, tamén do paquete raster, que permite exportar un obxecto raster a un ficheiro. Agora, gustaríame ensinarvos unha pequena aplicación a datos reais. Isto sería unha execución do 8 de outubro ás 9 da mañá. Aquí veríamos o que sería o índice de risco desenvolvido polo icona. Vemos que hai aquí unha zonita que está en vermello, pero, bueno, en realidad é un problema un problema non, é pola representación gráfica, porque o índice do icona toma valores entre 1 e 17. Entón, en la que este 6 aquí se representa en vermello, non é realmente un risco moi alto. Pero, bueno, sí vemos que hai zonas que teñen máis risco que outras. Agora vou vos ensinar o que sería... Bueno, quero antes de pasar de diapositiva, quería sinalar que este raster ten unha resolución de 25 metros, porque se creou a partir dun modelo digital do terreno cunha resolución de 25 metros. Agora vamos a ver un exemplo do que sería o índice de perigo estadístico. O índice de perigo estadístico, en realidad, só hai que calcular unha vez ao ano, porque como se calcula cos incendios dos 5 últimos anos, unha vez que o temos, serviría este caso, por exemplo, para todo o ano 2020. Neste caso, este índice, como dixemos antes, créase nunha grella cunha resolución de 10 km e despois adáptase á resolución que estamos traballando, que neste caso é 25 metros. Pero vemos unha forma diferente a do caso anterior. Bueno, agora, isto sería o índice final que temos. Isto sería a suma ponderada, neste caso, como dixen, en Galicia, demos un peso de 0,75 icona, un 0,25 o índice de recurrencia. Vemos outra vez que, bueno, os valores vermellos siguen tendo o valor 6, o sea que realmente non é un risco tan alto. E simplemente vemos que siguen aparecendo marcadas as zonas que xa aparecían no caso do icona, pero agora se lles dá unha importancia maior ás zonas que acostuman a arder. Nada, bueno, para concluir, o algoritmo proporciona mapas de risco de ocorrencia de incendios diarios. De feito, está preparado para proporcionar 6 mapas ao día, que é, bueno, un pouco como funciona o índice do icona. Este índice foi validado mediante técnicas estatísticas e mostrou resultados moi satisfactorios. Bueno, e o paquete raster proporciona as ferramentas necesarias para a creación destes mapas, xa que nos dá un montón de funcións que nos permite traballar cos obxectos raster, que nos facilita bastante as operacións. E xa para finalizar, bueno, os meus compañeiros e eu queríamos agradecer o apoio ao proxecto da Civil Waves Initiative, a Xencia Galega de Innovación, a compañía Babcock e tamén, bueno, os organizadores das xornadas por deixarnos participar. Así que, nada, moitas grazas a todos por escoitarme.